Son Víctor Muñiz e hoxe imos falar neste lugar sobre as escavacións realizadas nas campañas de 2019 e 2024 no Castelo de Lobarzán, o conxunto arqueolóxico da Ceada das Chás, Castelo de Lobarzán, que é un dos xacementos máis singulares do Val do Támega. Formou parte da terra de Baronceli e ten unha historia moi relevante antes e despois do proceso de independencia de Portugal, na creación das distintas terras, pero tamén na defensa da propia fronteira. Tivo unha ocupación que podemos dicir ininterrumpida entre os séculos V e XV e ademais ocupando o lugar en que houbera xa un asentamento prehistórico de primeira magnitude por volta do terceiro milenio antes de Cristo. Que guai, o sea que nos encontraremos cousas moi interesantes, Víctor. Espero que sí, que vos resulte de interese. Que nos destacarías de todo o que vas falar, así brevemente? Hai unha peza que aínda non foi publicada, que hoxe vai ser a súa posta de longo, que precisamente nos fala do papel defensivo que xogou Lobarzán por volta do século X. Unha placa de cinto que nos conta moito da súa historia, e non adianto máis. Moi ben, non podemos facer spoiler, non? Bueno, moi ben, como estades? Seguide recuperando, non parades, non? Confiamos en que teña continuidade. Desde logo o xacemento ben o merece. É unha superficie moi ampla, son 6 hectáreas de terreo, só o espazo intramuros, trátase dun recinto fortificado, que non é eses dous outeiros principais, a Ceada e o Castelo, e só dentro dese espazo son 6 hectáreas, das que apenas levamos escavados 100 metros cadrados, polo tanto, aínda temos moita información á nosa espera, sin dúbida, no xacemento. Esta é unha profesión apaixoante, Desde logo que é moi vocacional, pero os que nos gusta merece a pena madrugar cada día. Disculpanse as horas de costas e todo o cansacio. O frío, as colores, non? Todo. É verdade que sí. Volve a situarnos no espazo, por favor. En que zona concretamente estamos? Sí, no Val do Támega é un xacemento que se distribúe entre os concellos do Imbra e Monterrey. Son dous outeiros do que cada un deles se ascribe a un dos concellos. A Ceada, o concello do Imbra, o outeiro do Castelo, o de Monterrey. Moitísimas gracias, Víctor. Gracias. Remaches, faltaría ese terceiro que está deteriorado, decoración vegetal bastante recurrente en distintos puntos da mesma, e o que transmite é unha escena dun ámbito enormemente suntuario como é unha escena de caza, de cetrería e quitada. O falcón, vedes que está representado con todo o pormenor, tanto o plumaxe da cola, a forma da cabeza, está todo aí representado, o cabalo, outro tanto do mismo, as crins, a cola, os arreos, todos os estribos, todos os elementos necesarios, ademais, para a equitación, e neste detalle, neste mundo de detalle tan absolutamente pormenorizado, chama a atención precisamente a representación do xinete. Unha vestimenta moi ben representada que contrasta unha representación facial que podería facer un niño de 5 anos. Obviamente non é porque non saiban representado. Teñen habilidade, o Uribe que fixo isto, é o proceso redurado, por outra parte, como dixen antes, ten habilidade suficiente como para poder retratar o xinete se quixese telo feito. Se non o fixo, desde logo, é porque non quería. O cal encaixa, ademais, con ese certo tabú que hai no ámbito musulmán ao respecto da realización de representacións humanas. Precisamente, os únicos paralelos que podemos localizar a este respecto son de escenas igualmente con esta composición de cetrería a cabalo, sempre vinculadas a soportes enormemente suntuarios, a tapices ou incluso a arquetas en marfil. E ademais con cronoloxía moi específica, cronoloxía, por suposto, do mundo árabe, pero con cronoloxía en principio califal. Non só andalusí, senón de cronoloxía califal. Non debería ir moito máis adiante do ano 1000, por lo tanto. O cal coincide con eses episodios de racias, que están testemunhados por o Val do Támega, ao longo do século X, e que, xa, deixándonos levar aquí pola elucubración e por vender os dereitos a Netflix, dá a impresión dun campamento militar
ágame os pés deste recinto fortificado de Loazán, en que, na secuencia desas escaramuzas, se terá perdido esta peza. Pero isto deixar